Benvidos a unha nova edición de Vigo Debate. Hoxe toca falar de política e de números, de economía, porque como cada recta final do ano toca falar de orzamentos, neste caso especialmente a nivel autonómico, aínda que algo tamén tocaremos a nivel municipal, así que hoxe convocamos os nosos deputados autonómicos dos tres partidos con representación aquí na provincia de Pontevedra, así que saudamos en primeiro lugar a deputada polo Partido Popular, Patricia García. Que tal? Moi boa tarde. Que tal? Boa tarde a todos. Tamén nos acompaña o deputado do BNG, Alexandra Fernández. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. E o deputado do PSDG, Carlos López Font. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Comezamos xa, porque o tempo sempre apremia, con estes orzamentos da Xunta a nivel xeral. Son 14.240 millóns de euros para o vindeiro ano 2026. Falaba a Xunta de Galicia, destacaba especialmente o reforzo, dicen, do gasto social, así que tede sempre un turno inicial ou unha quenda de réplica, así que, Patricia, comezas ti este bloque. Pois moi ben, sí, máis de 14.000 millóns de euros este ano 2026, un orzamento récord da Xunta de Galicia, onde moi ben dices, eu remarco, máis de 10.000 millóns son para política social, porque realmente o que pretende a Xunta é centrar no eixo das políticas da Xunta de Galicia ás persoas. Galicia é unha comunidade que crece en envellecemento, é unha comunidade onde as demandas sociais en servizos na axuda no fogar vai crecendo ano tras ano, onde as persoas en situación de riscos vulnerables, e valga hoxe recordar, porque estamos a celebrar estes días o Día Internacional do 25N contra a violencia de xénero, algo que dende o Partido Popular alzamos a voz con máis forza que nunca, porque hoxe e no día a día hai que loitar contra esta lacra, e eu creo que o único instrumento seguro para loitar, como digo, contra a violencia de xénero é a igualdade, e que a igualdade hai que exercela día a día. E aí onde tamén a Xunta de Galicia incrementou os orzamentos en materia de igualdade. Como non tamén en termos de educación, porque se falamos de persoas, falamos de atender as necesidades sociais dunha comunidade autónoma, como digo, envellecida, onde ademais temos que acompañar os mozos no seu modelo educativo, fomentando o emprendemento, fomentando sectores industriais que convivan con os tradicionais, pero como non, en materia enerxética, en materia eólica, en outra serie de cuestións de sostenibilidade, tanto política, social, económica e medioambiental. A Xunta ten que acompañar, esos orzamentos teñen que ser orzamentos modernos, e iso que configura estes orzamentos da Xunta de Galicia é unha mágoa que, como sempre dicimos, que volvo a remarcar, que en termos de política social é unha maga que o Goberno Central non acompañe nestes orzamentos, porque é certo que seguen crecendo, e, sen embargo, o acompañamento no servizo de axuda no fogar, que é un compromiso de que tanto as entidades autonómicas como co Goberno Central cofinancien a metade cada un, o 50% cada un, pois o que estamos a ver é que o Goberno vai reducindo esas partidas, e que neste caso é a Xunta as ten que asumir. O Goberno Central tiña que asumir o 50%, o asumiu o 40% no ano 23, asumiu menos no ano 24, o 36%, eso en que se traduce? Que debe a Galicia neste momento 2.900 millóns de euros en termos do servizo da axuda na fogar. Eso creo que estaremos todos de acordo que debe ser unha partida intocable. Todas as entidades e todas as administracións deberían de facerse mirar que eso son políticas e partidas económicas, como digo, que deberían de ser inalterables e deberían de ir crecendo, porque teñen que ir acompañando as necesidades da nosa sociedade. Eu quería remarcarme en iso, políticas sociales, educación, materia sanitaria, que volve a ser unha cifra moi importante para Vigo, que entendo que falaremos de como se traducen esos orzamentos en Vigo, que son de máis de 1.000 millóns de euros en Vigo, se temos en conta todas as partidas de medicamentos, que non se toca ninguna soa cifra merma en termos de atención sanitaria, pero entendo que falaremos iso en profundidade. E logo hai quenda de réplica para ver que diguen os partidos, neste caso da oposición. BNG, Alexandra. Temos unha imaxe bastante distinta da que enuncia o Partido Popular. Creemos que son uns orzamentos de máis do mesmo, de titulares, de promesas repetidas e, sobre todo, con moi pouca credibilidade.
Cando analizamos realmente como se estruturan e como se reparten estos fondos, o que vemos son unhas contas que nin son sociais, nin son históricas, que este é outro dos argumentos que esgrimiu outro día o conselleiro de Facenda insistentemente, e que vemos que ademais tampouco están dando resposta ás grandes necesidades que ten este país en termos de desenvolvemento económico. En realidade, cando analizamos cara onde se van esas grandes partidas, o que vemos é que o Partido Popular sigue nunha axenda onde hai un espellismo de 4 titulares que vende unha e outra vez, que, insisto, non se acaban cumprindo, pero que de fondo o que hai é unha ruta clara de demolición de servicios públicos e de entregarlle os recursos deste país a 4 empresas amigas. E decimos primeiro de todo que non son históricos como pretende vender o Partido Popular, porque estes orzamentos teñen un gasto financiero dun 2% que non sirven ni siquiera para cubrir o incremento da inflación dun 2,7%. Está a vista de todos que decir que isto é un orzamento expansivo de crecemento e tomar a xente por parva. O que temos é unha xunta que cada vez ten menos capacidade de investir, de contratar servicios e, por tanto, que ten menos capacidade de desenvolver e de dar resposta ás necesidades que ten este país. Pero que, ademais, vemos como tamén a partida da débeda vai incrementando. Este ano temos que pagar 95 millóns de euros máis de débeda. Por tanto, isto é como se lle decimos ás familias que tiveron un pequeniño incremento salarial que non sirve para compensar o incremento que está tendo o custo da vida e aínda por riba teñen que pagar máis de hipoteca, decirlle a esta familia que teñen moito máis diñeiro, cando a realidade é que o que ten é moito menos capacidade económica para afrontar o seu día a día. Pois a Xunta de Galicia é exactamente o mesmo. E por que non ten esa capacidade de investimento a Xunta de Galicia? Por varios motivos. Primeiro, por unha política fiscal que está feita para beneficiar aos ricos e que non aposta por incrementar a recaudación. En segundo lugar, porque estamos vendo unha situación crítica e que habería que analizar, que é que todos os fondos que chegaron extraordinarios post-Covid foron unha serie de fondos que teñan unha data de finalización próxima e que o Partido Popular estivo navegando durante estes anos sobre esos fondos extraordinarios. Pero que se analizamos nestas contas canto é da aportación propia da Xunta, vemos que cando acaben todos estes fondos extraordinarios vemos unha Xunta de Galicia sen capacidade de investimento e que, ademais, vostedes desaproveitaron todos esos fondos para estar camiñando e trazando unha folla de ruta en materia económica que precisa este país. Vostedes preferiron ese capitalismo de amiguetes de beneficiar a empresas como Altri en vez de estar pensando en cales son os retos de grandes sectores tractores deste país. E ainda por riba, remato xa, néganse a aproveitar a oportunidade de aplicar unha quita de máis de 4.000 millóns de euros da súa débeda. Por tanto, este era o momento en materia económica de coller esa quita da débeda, de aproveitar os fondos extraordinarios e, sobre todo, de pensar en clave de modelo de país para os seguintes anos, pero a xenda do Partido Popular foi, unha vez máis, ese capitalismo de amiguetes para beneficiar a un puñado de empresas, xa sexa en cuestións que teñen que ver cos servicios públicos, empresas privadas que se lucran con servicios públicos, que mentres vostedes adelgazan os servicios públicos, e unha serie de empresas, sobre todo ligadas ás cuestións dos recursos e das capacidades enerxéticas deste país, que saen beneficiadas unha vez máis nestes orzamentos do Partido Popular. Carlos López Font, PSDG. Muy bien, muchas gracias. Bueno, yo creo que por la intervención del Partido Popular se deduce que viven en un mundo de yuppies, porque ciertamente ni estos presupuestos se corresponden con lo que ha dicho la señora García, ni dan una solución a las necesidades de Galicia. En primer lugar, los presupuestos no crecen ni con el IPC. Los presupuestos crecen, y lo ha dicho el Partido Popular, en un 2%, frente a una posible previsión de inflación de un 2,9%. Es decir, ya Galicia va a ser un 1% menos rica, por decirlo de alguna forma, que el año anterior. Por lo tanto, el primer rasgo es que son unos presupuestos ciertamente desfasados. Pero claro, de lo que no le gusta hablar del Partido Popular es del contenido de estos presupuestos a nivel de beneficios fiscales. El consejero de Economía, presentando los presupuestos, reconoció que hay unas bonificaciones fiscales que impiden recaudar 793 millones que solo afectan al 4% de la población. Es decir, estamos dejando de recaudar casi 800 millones para dárselos precisamente a los que más tienen,
a 115.000 personas, como digo, el 4% de la población. Y claro, la pregunta es evidente, con las necesidades que hay en sanidad, con las necesidades que hay en servicios sociales, porque ciertamente la intervención de la portavoz del Partido Popular en relación con el SAP ya no es mundo de los yuppies, sino que es un atropello lo que acaba de decir. Lo importante es qué se podría hacer. Miren, se pagan 1.700 millones de euros de intereses de la deuda. El Partido Popular, por seguir instrucciones de Alberto Núñez Feijóo, se está negando a la condonación de la deuda por importe de 4.000 millones. Esto supondría, pero no lo decimos nosotros, lo dice la AIREF, supondría ahorrarse 770 millones. Y por lo tanto, claro, las propuestas del Partido Socialista van precisamente en relación con eso. Son unos presupuestos que no dan respuesta ni a la vivienda. Estamos en 22.700 demandantes de vivienda. Del año pasado, foto del año pasado a este año, se han incrementado en 5.000. Estamos en la ciudad de Vigo, que ya debe de estar en 6.000 los demandantes de empleo, y no se da una solución al problema de la vivienda. Hay que decir, se hablaba antes de la falta de ejecución, que cerrado año 2024 se dejaron sin ejecutar 24 millones de euros en materia de política de vivienda. Alguien tendrá que explicar que ante el principal problema que identifica la ciudadanía de Galicia se dejen de ejecutar 27 millones. Pero es que se habla de sanidad, se dice que se mantienen las partidas. Es absolutamente caótica la gestión que se está haciendo y se está dando en sanidad. Hay 360.000 gallegos pendientes de una cirugía, de una consulta, de una prueba concreta. Por lo tanto, no sé dónde está la política social y no sé dónde están las soluciones. Pero es que en servicios sociales la espera para la calificación de las personas demandantes está en 349 días. Termine, por favor. Sí, concluyo. Por lo tanto, no da ninguna solución. Es un deterioro, ciertamente, de los servicios públicos y tendrían que dar respuesta precisamente a las necesidades que los ciudadanos están manifestando día a día. Quenda de réplica, Patricia, Partido Popular. Grazas, Marci. Pois sí, claro que é un orzamento que crece un 2,5%, razoablemente un orzamento realista. O importante de ter un orzamento non que se moito e pouco, e que se execute. Algo do que non pode dar exemplaridade aquí o Concello de Vigo, que non chega nin ao 47% este ano. Entón non se trata de ter moito e pouco, se trata de ter orzamento realista, executalo onde realmente demandan os cidadáns, se requiren os cidadáns. Miren, outro tema importante, a vivenda que mencionou o señor López Font, é unha prioridade da Xunta de Galicia nesta convocatoria, 8.000 vivendas. Lembren, pásense por Navia, algo que temos aquí moi preto. Estánse a construir 1.600 vivendas, máis de 244 millóns de euros, dos cales a metade xa están en execución. Os galegos, en este caso os vigueses, van a poder, as familias de Vigo van a poder optar unha vivenda en Vigo de protección oficial a finais do ano que van, a final do ano 2026, preto de 1.000 vivendas para os vigueses en Navia, unha cidade que creceu coa Xunta de Galicia e que seguirá crecendo co apoio da Xunta de Galicia, pero tamén lembremos que xa estamos en marcha ata outras 5.300 vivendas nas zonas do ofimático e na zona de Ramón Nieto. Esa é a realidade da vivenda da Xunta de Galicia aquí, concretamente na cidade de Vigo, que discrepa moito do que ven facendo durante todos estes 18 anos un goberno municipal do Partido Socialista que se entrou coa mentira pola porta grande, porque xa lembremos que xa no 2007, co plan xeral de organización, o plan xeral municipal de Vigo, lembro, recordará, verdade, señor Font, esa reunión en Montepío entre o presidente Touriño, presidente do bipartito, xunto co alcalde, o alcaldable, señor Caballero, e daquela a conselleira de Infraestructuras, como paralizaron ese plan xeral do Partido Popular, o aplazaron e prometeron que teño que refrescarlle, se falamos de vivenda que tanto discuten que non a temos feito, gustaríame que me contestasen entón que fixeron vostedes, porque, como digo, entraron pola porta grande do Concello con unha gran mentira, non? E este plan xeral que propón o PP non vale para a cidade,
necesita que al menos o 40% do orzamento vaya destinado a vivenda e imos facer en Vigo 6.000 vivendas. Eu gustaría que me dixese vostede onde están esas 6.000 vivendas que vostede prometeron no ano 2007, cando entraron fai 18 anos neste goberno municipal na alcaldía. E claro que é un orzamento que tamén podemos presumir del porque é un orzamento que non esgrime os cidadáns. É comedido no seu crecemento, pero non esgrime impostos aos cidadáns, todo o contrario. É un orzamento moi comedido nos ingresos e non sangra aos cidadáns como si fai tamén o orzamento do Concello de Vigo, que xa este ano levamos un 12% de subidas en impostos tan importantes como é o IBI, que non é discriminatorio, é unha subida integral para cada unha das familias, se repercute directamente nos seus bolsillos, porque lle resta liberdade económica, pero tamén outro tan importante como é o IAE. Tamén un 12%, é dicir, 4% de seguido no ano 24, un 4% de subida no 25 e outro 4% de subida no ano 16. Só hai que pasearse por as rúas de Vigo e ver como están baleiros os comercios. Un comercio que vostedes tamén presumen de que tanto apoian, levan 15 anos sen sentarse coa mesa local de comercio. Como van a coñecer as demandas do comercio de Vigo se non se sentan con eles? Como se van a mantener os comercios? Son únicos que os manteñen, son a Xunta de Galicia como no comercio. Se tamén estamos desesosos de cederlles aos mercados o selo de mercado excelente, que non o poden optar a él, porque se non convocan a mesa do comercio local, non poden solicitalo directamente. Termine, por favor. Eso a merma, non, que están facendo vostedes aquí. Subida de impostos, moi contrario ao que foi a Xunta de Galicia, un orzamento realista, onde aposta pola vivenda, pola sanidade, política social e por todos aqueles dereitos que necesitan e requiren os galegos da nosa comunidade para os tempos aos que estamos a vivir. Alexandra Benega. Bueno, creo que falar de impostos e de cidadanía así en abstracto é bastante pouco serio, porque aquí hai un proxecto, claro, que o Partido Popular defende en materia fiscal, que é beneficios en materia fiscal non para os cidadáns en xeral, sino que reduce os impostos dos que teñen máis patrimonio neste país, dos que teñen máis capacidade económica. Ese é o problema. Claro, que non temos un modelo que camiña cara á igualdade social, senón todo o contrario, que vostedes están cada vez máis afrouxando a nivel fiscal a quen máis debería estar pagando. Logo que vostede dixo do SAF é un auténtico despropósito. Vostedes o que están facendo co SAF é asfixiar aos concellos deste país, especialmente os máis pequenos porque non teñen recursos económicos suficientes para afrontar o pago do SAF. E o que vemos é que vostedes non moven ficha nestes orzamentos. Non hai un avance en materia de asumir unhas competencias que son da propia Xunta de Galicia que debería asumir dunha vez por todas. E o que vemos é que entre xaneiro e setembro deste ano o que pasou co SAF é que vai perdendo usuarios, que cada vez ten menos usuarios, claro, e que se está dando cada vez menos servicios. E aínda por riba temos un modelo de residencias privatizado, porque o Partido Popular non construe residencias públicas, claro, onde xa hai máis prazas de usuarios en residencias privadas que en residencias públicas. Este é o modelo de dependencia do Partido Popular. Non facer residencias públicas e despois, en materia do SAF, que os concellos se busquen a vida e que estén absolutamente afogados. E así, a metade do orzamento en materia de dependencia vai para prazas na privada ou para bonos. Esa é a realidade de como vostedes reparten os cartos dende a Xunta de Galicia. Vostedes non poden decir que este é un orzamento social, porque hai menos para a dependencia, hai un modelo privatizador da dependencia clarísimo, pero que temos tamén cada vez máis financiamento para a sanidade privada, 299 millóns de euros. Vemos tamén como privatizan novos servicios, van dando pasos cara máis privatización, como por exemplo cos centros de crise 24 horas ou os team móviles. Por certo, onte saían miles de mulleres á rúa para reclamar recursos, para loitar contra a violencia machista, e está moi ben acordarse un día da violencia machista, pero que é importante trasladalo nos orzamentos. E o que fai o Partido Popular nestes orzamentos é rebaixar a partida de loita contra a violencia machista e privatizar os recursos das mulleres para afrontar unha situación de violencia. Ese é o que fai o Partido Popular nestes orzamentos. Isto é social.
Isto é social? Pois non sei, será a sociedade que quere Vox e que o Partido Popular parece que lle está comprando moi felizmente. E logo vemos como non están planificando de ninguna forma a sostibilidade económica deste país a medio prazo. Eu insisto que aquí hai un debate de fondo moi importante que ten que ver con que vai pasar cando se acaben os fondos extraordinarios que chegaron a raíz do COVID. O 45%, remato xa, o 45% dos fondos da Consellería de Economía e Industria son externos e o que vemos, por exemplo, nunha cidade como Vigo, onde o sector da automoción está atravesando un momento crítico, é que a Xunta de Galicia apenas destina 1 millón de euros de fondos propios para apoiar o sector, cando temos tamén un centro tecnolóxico absolutamente abandonado pola Xunta de Galicia nunha situación de crise. O que vemos é que non hai planificación, programas estratégicos reais orientados a reforzar a industria e reforzar o tecido deste país e crear emprego de calidade, que vostedes única e exclusivamente miran por ese capitalismo de amiguetes para beneficiar a quenes fan negocio cos servicios públicos, sempre están con quen fan negocio coa sanidade, coa educación, coa dependencia, e para empresas, determinadas empresas, como pode ser Altric, pola que vostedes velan e crean mil instrumentos, pero que hai outros sectores estratégicos, como pode ser a automoción na nosa cidade, polo que a Xunta de Galicia nin está ni se lle espera. E remata este bloque Carlos López Font, PSDG. Si para defender los presupuestos de la Xunta hay que hacer mención a la Mesa del Comercio de Vigo, pues ciertamente todo lo que planteé en la primera intervención no lo ha podido rebatir la señora García, es decir, no crecen, se beneficia a los que más tienen, dejamos de recaudar 800 millones, no hay política de vivienda, ni política sanitaria, ni política de servicios sociales en el SAP. Ya contestó nuestro portavoz, el señor Besteiro. Si hay una duda sobre la deuda que tiene el Gobierno central, vayan a los tribunales. ¿Por qué no van a los tribunales? Porque la mayoría de la deuda teórica, y hay que demostrarlo, del Gobierno central proviene de la época de Rajoy. Por lo tanto, son ustedes con la competencia en relación con el SAP los que, como se decía, están ahogando a los concellos. Pero no lo decimos los concellos del PSOE, del BNG, sino que lo dicen los propios concellos del Partido Popular. Por lo tanto, bueno, esto es ciertamente un absoluto despropósito. Y claro, si toda la referencia para defender los presupuestos de la Xunta va a ser a Vigo, pues ya le contesto. Ejecución no es la que usted dice. Mire, que el Partido Popular hable de vivienda en Vigo después de no haber construido una vivienda durante 16 años de gobierno, primero de Feijóo y luego de Rueda, es ciertamente increíble. Nos invitaban el otro día en el Pleno a hacer una visita por Navia, pero si llevan 16 años sin hacer nada, señora García, pero ¿cómo se puede? Mire, lo primero que tiene que saber las personas que nos están viendo es que la vivienda es una competencia exclusiva de la Xunta de Galicia, que hemos aprobado un plan general que es el más progresista en cuanto a vivienda pública, que en el plan general desde la Xunta lo han boicoteado, porque anteriormente ponían 20 millones para infraestructura y ponen 0 millones para infraestructuras en este momento. Por lo tanto, el boicot a esta ciudad es absoluto. Miren, nosotros en materia de igualdad, desde luego no han sido capaces de consensuar una declaración institucional por el 25N y viene a querer darnos lecciones de política en materia de igualdad. No son precisamente ustedes como Partido Popular los que pueden dar lecciones. Mire, esto se soluciona muy sencillo, con propuestas concretas, alternativas, que son las que ustedes no han admitido. Primero, condonación de la deuda. El ejemplo es muy sencillo. Una persona que tiene una deuda con un banco, llega a la oficina del banco, le proponen hacer una quita de esa deuda y va a casa diciendo que no lo ha aceptado. No se entiende. Esto solo es por hacer caso a Núñez Feijóo en su política a nivel nacional. Nosotros proponemos incrementar 225 millones de esos que se dejan de recaudar en materias de política de vivienda y abordar el tema del alquiler, porque ustedes pueden tener una política de construcción de vivienda que se va a ir en unos años determinados, pero es que el problema es de alquiler. Hay viviendas y viviendas vacías en Galicia que pueden ser objeto de un banco público de alquiler, que es lo que proponemos los socialistas. Proponemos aumentar 100 millones en políticas sociales del SAP.
tienen que colaborar ustedes con los concellos. Termine, por favor. Sí, voy a concluir. Tienen que colaborar con los concellos. Proponemos contratación de 400 profesionales para la atención primaria. Lo decía anteriormente, en Vigo, en total, hay 76.000 personas pendientes de una cita o de una cirugía. Y luego también proponemos, por concluir, 200 millones para la prevención de incendios, porque la situación que se ha dado este verano demuestra que la Xunta de Galicia no tiene política en materia de prevención y, por lo tanto, ahí hay que actuar, porque ciertamente las situaciones que se han dado este verano se pueden volver a repetir y pueden ser todavía más graves. Pechamos este bloque, ya que seguimos falando de orzamentos autonómicos, neste caso as partidas para Vigo, que son moi similares ás que había o ano anterior, vivenda, que xa se tocou aquí, unha das máis importantes, tamén está, por exemplo, o tema do Teatro Cine Fraga, o CIS Olimpia Valencia, o IES Domingo Villar, en fin, varios temas. Toca de comezar este bloque a Alexandra Venega. Ben, evidentemente Vigo, un dos principais problemas que ten en materia de vivenda, o Partido Popular quere simular que agora, despois de 17 anos de absoluta parálise en materia de vivenda pública, pretende facer algo, pero é absolutamente irreal. Se vamos aos datos. En materia de solo residencial, nos últimos 5 anos, vostedes orzamentaron 45 millóns de euros e executaron 22, en todo Galiza. Nin a metade. En materia de vivenda de promoción pública, vostedes se anunciaron un xiro o ano pasado, dicindo que iban a investir en vivenda de promoción pública 100 millóns de euros, e vostedes sabe canto investiron a metade de ano? Apenas 5 millóns de euros dos 100 que prometeron. Que credibilidade ten a Xunta de Galicia coas mesmas promesas que o ano anterior, cando ano tras ano non as cumplen? É que non poden ter vostedes ningún tipo de credibilidade. En materia de vivenda protexida, máis do mesmo. Execución real. Vivendas protegidas terminadas no ano 2024, non en Vigo, en todo Galicia. 5 terminadas en todo Galicia, e vostedes din que van facer 20.000, pero cando din que van facer 20.000 vivendas protegidas e lle preguntamos á conselleira para que data, non contesta. O sea que poden ser 20.000 vivendas protegidas para 2040, para 2050, para 2060, da igual. Entón, que seriedade, que rigor ten a Xunta de Galicia? Bueno, pois ningún, porque fai promesas ao aire e non ten ningún tipo de axenda ni de programación deses investimentos. Logo, tamén venden que van facer vivenda de promoción pública, 4.000 novas vivendas. Vostede acaba de decir unha falacia, dicindo que a mitade están xa comezadas. Non é certo. 144 millóns. Non é certo, sí. Vostedes repiten que 2.900 están en marcha. Pero cando din en marcha, quere decir que moveron algún trámite. É dicir, que, por exemplo, iniciou algún trámite no expediente urbanístico. Eso xa se considera en marcha pola Xunta de Galicia. É dicir, non é que estean en construción. O que están facendo vostedes é retorcer as palabras, os conceptos, para dar a sensación de que hai 3.000 vivendas que están en construción. Eso é o que lle están transmitindo a sociedade. No, claro, é que esa é a realidade. É que desas 4.000 que vostedes van ter supostamente para xa, só hai 1.000 que estén en obras. Claro. Pero vostede dixo, van a estar xa feitas. Mira, vostedes tiñan unha promesa. Tiñan unha promesa no ano 2023, que no 2026 iba a haber 1.800 novas. Non están. É que non hai. Entón, como vostedes non chegan a 2026 a cumprir as promesas que fixeron no 2023, en 2025 se inventan outra promesa para 2028. Cando cheguemos ao 2027 ou 2028, inventarás outra promesa para máis adiante. É que é o que fan sistemáticamente ano tras ano. Por tanto, non teñen credibilidade. E o que sí que vemos cal é o verdadeiro programa en materia de vivenda nestes orzamentos non é nas contas. É na lei de acompañamento, é nas reformas legais que vostedes meten pola porta de atrás, que son moi graves en materia de vivenda. A primeira delas é que vostedes van permitir que a partir de agora a vivenda protexida non se adxudique por sorteo, sino que sexa o promotor da vivenda protexida quen escolle un inquilino. É dicir, unha persoa que ten rendas baixas, unha persoa racializada, etcétera, sí, en vez de ser por sorteo, a partir de agora danlle a potestade a promotora de escoller ao seu inquilino. O que están facendo é que vivendas que se pagan con cartos públicos que reciben ata 50.000 euros por vivenda construída deixen de estar ao servicio da xente que paga eses impostos, podendo optar a esa vivenda protexida e que pode ser o promotor quen escolle. E logo, creando esa nova categoría dos aloxamentos compartidos que é un auténtico escándalo. O que van vostedes facer é permitir a normalización dos minipisos como unha alternativa habitacional no momento de crisis. En vez de estar dicindo neste momento de crisis o que hai que facer é garantir dereitos, o que fan é que haxa
xente que poida gañar máis facendo espacios cada vez máis pequenos. Vostedes van a normalizar que un piso, en vez de ter como mínimo 40 metros cuadrados, poida ter só 30 metros cuadrados. Ou que unha familia que viva nun piso de 2 dormitorios, en vez de ter 56 metros cuadrados, como marca a legislación neste momento, poida vivir nun piso de 38 metros cuadrados. Eso é o que vostedes están aprobando nesta lei de acompañamento dos orzamentos. A normalización da degradación da calidade das vivendas para que haxa quen faga negocio nun contexto de crise. Non están enfrontando, insisto, esta situación con máis dereitos, sino sempre mirando como beneficiar a promotores e a quen especula coa vivenda. Outro ano máis. Temos que facer un alto no camiño e seguimos neste Vigo Debate.